Buenos días, estamos aquí en la Radio Gallega. Nuestro equipo ha realizado una serie de entrevistas a varias personas sobre el tema del franquismo y estos son los resultados. Hola, Carolina, conectamos con Montemayor. Eu entrevistei a Jesús Añón e a Manuel Pereiro e vamos dar paso aos meus vídeos. Que sabes sobre o franquismo? O franquismo que era un ditador que había na nación, que solamente mandaba el solo, a policía, outros milicianos que había, por exemplo, nas parroquias adiante, tiñas que, se te pedían unha cousa, tiñas que darlle, que se non cada se te daban paus. Era 50 cousas así, todo estaba todo queimado, todo mortos na fame, os pobres traballaban por ricos, eran moitas cousas así, parecidas. Unha historia que podes destacar deste que acabas de contar? Por exemplo, foi unha vez ver unha moza, era unha da mañá cando iba para a casa, e deronlle o alto, e non parou, nin nada, dixen que o alto que viña, se non arrastre non iba para a casa. E dixenlle, a partir non sabes que a partir das 9 da noite non se pode andar por fora, e dixen, eu non poderia andar, para ti tampouco. Xa, que eu teño que andar, dixen, bueno, pois ti agora o que tiña que facer eu é quitarche ese armamento que tens aí e fazer-te comer. Porque son máis que ti. Nada, vente cando a hora que queiras, que non pasa nada. Porque estaba de permiso na guerra, estaba de permiso na casa, era máis que eles tiñan que ir a obedecer a ele, o outro partido, que había varios aquí na parroquia. O home depois, ten dito papá moitas veces, eu se quixera, daba un castigo moi grande que a mí non me pode dar o alto, pero claro, dou o alto porque non o consigo. Se o conocese non dicía nada tampouco. Que a xente do pueblo que facía? Que a xente do pueblo facía, que ti, por exemplo, ibas por aí e a partir das 9 da noite xa non podías estar fora, xa tiñas que estar dentro da tua casa. Se non se te collían eles xa, ao mellor xa estaban uns tacas, non había máis que andaban cada dos outros juntos, e andaban sempre de noite, como o raposo. E daban paus. Que máis lle facían ao pueblo? Pedíanlle mantas, por exemplo, para o ejército, pedíanlle que tiñan que darlle, por exemplo, ovos tamén os pedían, e eles tiñan que ir levar a laracha, un pataquiño se as había, tiñan que darlle as eles, cada da casa tiñan que dar sin elas. E se non lles dabas? E se non lles dabas, cargullo. Algúna anécdota que poidas... E depois tamén aí trocaron un señor aí a Baixas Van, outros señores que non sei quen, e colleron e mataron a pedradas. E sabes a razón? Pois non, eu así que como dixen, non sabía nada tampouco, porque claro, desde órdenes aquí non sabíamos nada, por aquí na parroquia pois podíamos saber, pero logo, a esta distancia non soubo nada. Que foi para ti o franquismo? Na vida do franquismo non recordo moita cousa, polo que teño entendido, mal para toda a nación, pero eu me vine pouco porque era pequeno cando foi eso. Agora, ultimamente, bueno, me iba ao mellor porque había outros de redor del que lle daban un pouquinho xa atrás, pero cando ele era o que mandaba matar a Xan e o seu irmán, e había que facelo, tiña que ser. Podesme citar algún personaxe que consideres clave deste momento histórico? Por exemplo? Por exemplo, Adolfo Suárez foi o que formou a democracia, foi bo presidente do goberno, xa foi xa foi dando o rei. O franquismo xa morreu, xa desapareceu. Hai uns ainda hoxe que xa son personas da edad, pero ao fin pois non teñen nada que ver. Adolfo Suárez pois foi un bo presidente. Que sabes sobre o franquismo? Eu sobre o franquismo sei pouca cousa. Algo de que sei que diz que quedou a nación toda arruinada, que non había que comer, había que coller as cousas, cada casa tiña así un racionado, o
o que lle daban, iba a comprar, iba a coller as cousas á ración, había luz do gas, e ainda ao gas non daban o que querías, non había luz da eléctrica. Despois pasabas fame, porque non che daban, ainda comprando a todo, non che daban o que querías. É pouco máis, sei no que nin nada, traballar moito, A muller a muller traballaba na casa, cuidaba aos fillos, despois os fillos, cuidaba dos fillos máis, iba a traballar ao campo, a escala levaba os rapaciños num cesto para a leira, para o arroz, antes que elas achava na leira. É con pouca comida, é nada máis. Que foi para ti o franquismo? É que había sido. Sería, para mí, un pouco conocí, pero foi malísimo. Malísimo. É que supuxo na tua vida ou como evolución da persoa? Na miña vida, eu non sei como foi, pero eu sei que fui unha esclava que de 10 anos eu xa tiña que andar chamando nas vacas a arar, ir cas vacas para o monte, con cargo para o toxo, tiña que ir á escola mentre que os outros dormían, ou se non á mañá, mentre que os outros de inverno iban á mañá, mentre que os outros facían o traballo. E de verán, mentre que os outros xantaban máis dormían, eu iba para a escola. E despois viña, tiña que volver para chamar as vacas, ou ir para o monte, ou eso. Tiña 10 ou 12 anos. Podesme citar algún persoaxe que consideres clave nesta época? Personaxe? Alguna persona? Personas, eu non sei, o cal foi a mellor, non sei. Non sei, Franco diz que era bo, pero diz que, claro, non se podía fazer nada sempre, non podías meter a pata a lado nenhum, non era país libre. E agora, ao ser libre, ten máis por onde manejar. Sinalan algún acontecemento significativo na historia de España dentro deste contexto? Non sei, significativo, eu que sei cal é o significativo deste contexto. Neste contexto, o significativo é que era malo para todo, non sei. Pero algún acontecemento sería bo ou... Non sei cal era o mellor. Que así que veo a democracia era libre, pero mentes había que estar aí, non valía decir eu non vou, había que ir, teu pai dicía che vas para ali e vas, se non levabas unhas variadas. Eran todos, había que guiarse polos pais, que non logo levabas unha malleira. Non era ti nin vou nin ben, era usted que non era ti nin... Os pais eran usted, todo era de usted, que non era nada de ti. Con eso, non sei, non era mellor nin peor, pero era así. Podesme sinalar algunha canción? Canción, non sei o que sei, Campanero. Campanero. De quen? Esa de Manolo Escobar, me parece. Buenos días, Carolina. Voy a presentar mis vídeos. Hemos estado hablando, mis compañeros de equipo, con Jorge Mato Andrés, y estas son sus respuestas. Bueno, pois, agora vouche facer unha serie de preguntas sobre o franquismo. A primeira delas é: que sabes do franquismo, así en xeral, ideas xerais? Pois que foi un período da historia de España na que houve unha ditadura que estaba encabezada por Francisco Franco, que había dous partidos, por así decirlo, que eran o republicano e o fascista, e ademais que era galego Franco. Moi ben. Que foi para ti o franquismo? Para ti, supuxo algún cambio na túa evolución como persona?
Eu ainda non nacer. Supoñía que ibas a contestar eso. Bueno, conoces algún personaxe clave deste momento histórico? Así, principalmente. Calvo Sotelo. No, Calvo Sotelo da Transición. Pero mira, soache Pilar Primo de Rivera? Non che soa. Santiago Carrillo? Tampouco. Carrero Blanco? Non. Adolfo Suárez? Sí. Vale. Saberíasme sinalar algún acontecemento significativo na historia de España dentro deste contexto? Do franquismo? Pois os fusilamentos. Esta. Nada máis. Vale. Pois agora pasamos á transición. Sabes o que foi a transición? Si, foi o período despois da ditadura, que durou do 1975 a 1978, ata que se instaurou a democracia en España, encabezada por Adolfo Suárez. Perfecto. Poderías sinalar algunha canción ou estilo de música da transición? Non. Vale. Algún personaxe que poidas citar deste período? O que dixen antes, non? Calvo Sotelo. Sí. Quen máis? Eh, Da transición, o primeiro presidente que houve? Adolfo Suárez. Moi ben. Podes lembrar da transición algún elemento significativo? Pois... sí, que iba a ser el rei de o monarca de España, o pai de Juan Carlos, pero Franco levábase antes mal con Franco, expulsouno do país, foise a vivir a Portugal e deixou como heredeiro a Juan Carlos. Buenos días, Carolina. Eu entrevistei a Cristian Barca Pérez e a José Fernando Barca Gómez. Devolvo a conexión. A ver. Hola, aquí. Poderías dicir o que sabes do franquismo? Do franquismo? Pois que era unha ditadura e pouco máis. Que foi para ti o franquismo, que supuxo na túa vida ou a evolución como persoa? Se me podes contar unha anécdota moito mellor. Pois na miña vida non supuxo nada porque non vivín, porque teño 23 anos. E que me dixetes? E se me podes contar algunha anécdota? Anécdota ninguna porque non vivín. Vale. Podesme citar algún personaxe clave deste momento histórico? Sí, máis importante, Franco. Poderíasme falar algo dele? O que sea de Franco? De Fran? No, de Fran no, de Franco, Cristian. Pois non o conozo, moito, a Paco non o conocía. Non teño puta idea. Vale. Poderíasme sinalar algún acontecemento significativo da historia de España, neste contexto histórico? Pois que morreu no 75. Ben. Poderías sinalar unha canción, estilo de música ou algún artista célebre que asociarías con este período? El canto de loco. Non, el canto de loco non é deste siglo. Pois non puta idea. Vale. Outra pregunta. Que sabes da transición? Da transición? Pois que foi pasar do cocho ese a ladróns, a democracia, bueno, a democracia. Xa, non? Vale. Que foi para ti a transición, que supuxo na túa vida ou a evolución como persoa? Se me podes contar unha anécdota moito mellor. A transición na miña vida? Sí, que significou? Pois nada. Home, o que estamos vivindo ahora, non? No, a transición non é o que estamos vivindo agora. Bueno, a democracia. A democracia, pero estamos falando da non, transición. pois non sei nin idea. Nada. Vale, algún personaxe que consideras clave neste período?
Ajá. O de aquí non hai quen viva. Fernando Tejero. No, ese quererás dicir Antonio Tejero. Bueno, pois o Tejero é ese. Poderías lembrar algún acontecemento ou contarnos algún acontecemento que che contaron deste período? Pois que rebentou o techo a balazos. Quen? O Tejero ese. Bueno, estaríasme falando do 23F. Poderías sinalar unha canción, estilo de música ou algún artista célebre que asociarías con este período? No. Vale. O momento de pausa foi impresionante. Sí, sí. Moitas gracias, Cristian. Que sabes do franquismo? Que foi unha ditadura de 40 anos con España. Que foi para ti o franquismo como persoa ou na evolución como persoa, na súa vida? Para mí, como persoa, pouco... Era un neno de 10 anos, así que a mí pouco me influía. Con esos 10 anos poderíasme contar unha anécdota? Que che O que máis me chocaba era cando te mandaban para a cama por culpa da televisión, cando os ponían dos rombos, ou un rombo. Vale. Podesme citar algún personaxe que consideres clave deste momento histórico? Un personaje. O rei Juan Carlos I. Conoces algunha canción ou estilo de músico ou algún artista desta época? Conozco, pero teño pouca memoria para... O que máis me suena, o que máis me sale agora é Serrat. E agora vamos coa transición. Que sabes da transición? Que foi unha das cousas mellor feitas neste país, polos alagos que tuvo de todos os países. Sinala algún acontecemento significativo na historia de España dentro deste contexto? O asesinato do Carrero Blanco. Por quen foi? Polo atentado de ETA, por Madrid. Pois non sei, anécdotas... Pois non sei, a anécdota que chocaba foi o das votacións, xa cousas así, que non... Cando se votou para as primeiras eleccións, que se falaba moito do PC, do Partido Comunista. Además Adolfo Suárez. Vale. Poderíasme contar algo de Adolfo Suárez? Que foi o primeiro presidente da época da democracia. Poderías lembrar algún acontecemento significativo dentro deste contexto? Xa o golpe de Estado, cando era moito máis apelante, xa foron 7 anos, 10 anos. Y por último, doy paso a mis propios vídeos, en el que entrevisto a Shaila Guillín y a un guardia civil destinado en Carballo. Gracias por estar con nosotros. ¿Qué sabes del franquismo? Fue una época en la historia de España, una época en lo que sobre todo marcó que España estaba inmersa en una dictadura llevada a cabo por el general Franco. Y bueno, sobre todo sé pues, que hubo una guerra civil en España, perdió el bando republicano y por eso hubo pues, cerca de 40 años de dictadura. ¿Qué fue para ti el franquismo? Para mí realmente no supuso nada en lo que es mi vida diaria porque yo nací en el 85 y entonces no lo viví, pero sí he escuchado historias, sobre todo a mis abuelos, acerca de lo que supuso y me imagino que fue una etapa muy dura. Cita algún personaje que consideres clave de este momento histórico. Justo de lo que es el franquismo no conozco ningún personaje relevante, o por lo menos los que conozco yo no los considero relevantes y prefiero me gustaría que no fueran relevantes. Sí que al final de la dictadura pues, nombrar a Adolfo Suárez, que además recientemente ha fallecido y que en mi opinión gracias a él podemos hoy en día decir que España es libre. Por ejemplo, cando Franco se entrevistou con Hitler en Hendaya, así relevante da historia de España, non sei. Tamén, mentras España seguía nunha dictadura, pois tamén ocorreu a Segunda Guerra Mundial. Ainda que, bueno, España, polo que teño entendido, era neutral, non participou.
Vale, sinala algunha canción estilo de música desta época. Pois, por exemplo, Rafael, ou os Beatles, ABBA. Mi querida España, esta España viva, esta España muerta.